vai haber un eclipse que en Galicia vai a ser unha das comunidades autónomas onde mellor se vai a poder observar. Vai haber unha franxa que está definindo o Instituto Xeográfico Nacional e contemplamos que se van a producir moitos desplazamentos de moita xente que vai a querer ver un episodio que vai a tardar, a última vez que se produciu foi exactamente no século XVIII, polo tanto van a pasar, é a única vez na que o poderemos ver, non? En definitiva, tratamos de crear unha plataforma, unha coordinación entre as Consellerías de Educación, entre Turismo de Galicia, entre a Consellería de Presidencia na parte de mobilidade e tamén de protección civil, para organizar os posibles desplazamentos de xente que queira vir a ver ese eclipse en Galicia e tamén organizar algún tipo de evento de maneira paralela, non? Tamén coa Consellería de Sanidade dando información sanitaria do punto de vista da precaución de como se ten que observar ese eclipse, que medidas hai que tomar, que cousas se poden facer ou que cousas non, e tamén dentro do punto de vista de educación dentro do ámbito científico, non? Daremos información a todo o mundo para que poda entender mellor este fenómeno e que poda seguir de distintos puntos de Galicia. Hoxe a primeira das reunións, a partir de hoxe tentaremos ir dando información periódicamente de todo ese traballo que imos a levar a cabo e tamén coordinarnos con outras administracións que teñen contemplado este fenómeno como un acto ou como dunha importancia turística ou de promoción dos seus territorios, non? Tentaremos que a organización de todo isto este mínimamente coordinada entre todas as administracións.